a ver si somos capaces de prolongalo para que esta maravilla que temos aquí, efectivamente, pechada en algunhas partes, pero noutras aberta maravillosamente, poida ser disfrutada por canta máis xente millor. Este é o tipo de obras que a xente agradece especialmente. Eu agradezo moitísimo ao Porto de Vigo que buscase a nosa colaboración para non mirar solo hacia dentro, que é importante, por suposto. Vigo é economía, Vigo é actividade marítima e, polo tanto, hai que coidalo moito porque iso se fai a través do Porto, pero o Porto estaría incompleto, xa dixemos moitas veces, se non tivera en conta toda a cidade que axudou a construir, que non se entende o Porto sin a cidade e non se entende a cidade sin o Porto, e, polo tanto, este límite entre un sitio e outros, ao final xa non é un límite, é un punto que une e fai cidade, fai Porto e fai todo moito máis entendible, moito máis accesible. Aquí se pensa nas persoas, non só, e creo que tamén é unha magnífica idea por facelo inclusivo. Eu agradezo á presidenta da Federación de Autismo, a ONCE, que fai moitísimas cousas pola discapacidade en Galicia, que tamén foran aquí partners aliados en algo que é fundamental. Isto é para todo o mundo. Por lo tanto, imos seguir por este camiño. Que nunca mellor dito por aquí, preguntáballe efectivamente o presidente da Autoridade Portuaria, por aquí deberon pasar o ano pasado ao redor de 100.000 peregrinos do Camiño de Santiago, que ahora terán un poquinho máis fácil para saber onde teñen que ir e quedarán maravillados de este tipo de obras. Eu me alegro moitísimo que entre as moitas posibilidades que tiña a Xunta de Galicia de emprego dos fondos que chegaron de Europa, decidíramos que esta era unha prioridade. Como outras moitas aquí na cidade de Vigo, nomeaba o alcalde moitas infraestructuras feitas en colaboración, ou feitas porque hai que faceros a primeira cidade de Galicia. En fin, non teña só memoria, pero a cidade da Xustiza, os dous edificios que estamos aproveitando agora que se vaciaron aos antigos xulgados, o Teatro Cine Fraga, todo o que estamos facendo, esta ten que ser a cidade onde máis venda pública se faga de toda Galicia, en Navia, en colaboración co Concello, igual que estamos colaborando con todos os concellos, os centros, o Álvaro Cunqueiro no seu momento, todas as cousas que queremos facer aquí, querémolas facer en colaboración. Estamos en Coruña facendo, o secretario de Estado sabe perfectamente, unha obra fantástica da fachada marítima. Cada cidade ten as súas peculiaridades, e, polo tanto, hai cousas máis fáciles de facer por as condicións físicas que noutras. Pero hai unha colaboración entre o Concello, o Goberno de España con o ministro Óscar Puente a cabeza, por suposto a Xunta de Galicia, todas as administracións que eu quero repetir en todas partes. Por lo tanto, estou desexando, e estou seguro que ten que ser así, que aquí podamos facer todas as cousas que acordamos, alcalde. Aquí está a zona do túnel de Beira-Mar que temos que facer, o túnel del Doalle en toda a zona de Tea, eso sí que é unha fachada marítima a recuperar e temos que facelo, e, por tanto, eu tendo a man. O que facemos en toda Galicia hai que facelo aquí especialmente. Colaborar e non discutir é o camiño. Por lo tanto, doulle a razón ao secretario de Estado que a cooperación entre administracións é o que funciona, é o que a xente agradece, é o que a xente quere. Por lo tanto, isto é unha mostra de colaboración entre dúas administracións. Ao final, a Autoridade Portuaria, Portos do Estado e Xunta de Galicia. Quedou magníficamente. A xente vai no agradecer e se sabe que se fixo colaborando entre administracións diferentes, vai no agradecer doblemente porque é o camiño. Por lo tanto, síntome encantado de todo isto. Estou desexando vir a correr, estou desexando que acabemos en Cabo Estai, sería unha magnífica noticia. E outra cousa é ser capaz de facelo, pero eso son as condicións físicas de cada un. A pista xa está feita, por lo tanto, vamos a por elo. Moitísimas gracias.